buque oceánico máis grande da Garda Civil sae do estaleiro vigués de Armón. Traballará no sur de España na loita contra o narcotráfico de seres humanos e o narcotráfico. Na posta en servizo do Duque de Ahumada, o Ministerio de Interior, Fernando Grande Marlasca, destacou a capacidade dos estaleiros galegos para construir barcos de última xeración. Hay trabajo para toda la industria naval española, pero en este caso estamos aquí para la industria naval galega. La semirrígida de los narcos no correrían más que nosotros en carga. Podríamos realizar intercepciones con ella. Os bares a pé de praia poderán abrir en Galicia dende Semana Santa ata outubro. Alfonso Rueda explicou que a medida busca darlles estabilidade aos emprendedores para que melloren nos seus negocios. O presidente reuniu os concellos costeiros para consensuar os proxectos agora que a Xunta ten as competencias no litoral e pediulles tamén colaboración para poñer en valor os inmobles abandonados. A suba dos prezos cambia a maneira de facer a compra. Os que antes enchían o carro unha vez a semana agora prefiren mercar case día a día para axustar cantidades e que nada se perda. Tamén gañan espazo na cesta as marcas brancas e cambiamos máis de súper na busca de ofertas. Saúdos, boas tardes. A Garda Civil conta dende hoxe cun superbuque construído en Galicia nos estaleiros de Vigo. Esta mañá fíxose entrega do Duque de Ahumada, que é como se chama esta patrulleira de altura, a máis avanzada coa que conta a Benemérita. É o buque máis grande e moderno da Garda Civil, mide 82 metros de eslora e leva o nome do fundador do corpo, Duque de Ahumada. Este xoves fíxose a súa entrega oficial a Benemérita nos estaleiros vigueses de Armón, onde se construíu. Custou 35 millóns de euros, o 90% puxos a Unión Europea. Es construir, en este caso, seguridad, pero tamén construir valor, construir industria naval española. O ministro do Interior destaca o pulo industrial que supón a renovación das patrulleiras da Garda Civil. E niso, di Marlasca, Galicia terá un papel destacado. Vamos a contar evidentemente con astilleros como Armón, que yo creo que son una manifestación de calidad, de profesionalidad. Este novo buque oceánico xubilará outro veterano, o Río Miño. Incorporarase ao Grupo Marítimo do Estreito con base en Cádiz. Alí desenvolverá distintas misións. Lógicamente en el sur tratamos mucho con la inmigración y con el narcotráfico, que es lo que más hay ahí. Nos absorbe el 90% del trabajo. O Duque de Ahumada tamén traballará coa Axencia Europea Frontex lonxe da costa española. Pode permanecer ata 30 días sen tocar porto e está equipado coa tecnoloxía máis avanzada. Maio de 2016, a Garda Civil rescata 276 inmigrantes que ian á deriva en augas italianas. O Ahumada usarase en operativos como este. O novo buque ten máis capacidade, pode acoller máis de 400 náufragos e distribuílos en salas diferenciadas. Hay muchas mujeres embarazadas, al ser menores hay que tener una custodia especial con ellos. Será crucial na loita contra o narcotráfico. O buque vai equipado con 2 botes auxiliares que poden alcanzar os 60 nos de velocidade, o que facilitará a abordaxe das planadoras. En este barco tenemos una embarcación interceptora muy buena a nivel de que la semirrígida de los narcos no correrían más que nosotros en carga. Un submarino, drones, cámaras térmicas e equipos de última xeración na ponte completan o seu equipamento. La novedad es que desde el puente se puede manejar todo o desde máquina se puede manejar todo. O Ahumada está preparado para navegar en condicións meteorolóxicas adversas. En cuberta conta cun heliporto que se usará para evacuacións urxentes e transporte de material. E seguimos falando de barcos, desta volta de pesca, un sector preocupado pola proposta da Comisión Europea de eliminar o Fondo Específico Pesqueiro e Acuícola no 2027. Xunta e armadores defenderon hoxe en Vigo que Galicia non vai quedar calada. Alfonso Rueda e o presidente dos armadores, que volveron pedir a rebaixa do IBE do peixe, aseguran que os cartos europeos son clave para apoiar a remuda xeneracional no mar e renovar a frota. Que tenemos una flota muy antigua, muy obsoleta, más de 30 años de antigüedad media, especialmente artes menores y flotas de litoral.
Necesitamos esos fondos, vamos a luchar denodadamente por ellos. Y es que no puede haber de repente un cambio absoluto y no puede haber ese corte radical en fondos que siguen siendo muy necesarios, sin discutir que son necesarios en todas partes. A la cadena Marindustria le sigue haciendo falta ayuda, atención y asistencia desde la Unión Europea. Y esto no podemos dejar de decirlo y de hacer las presiones, porque bueno, está claro que Europa funciona así. Naturgy quere formar profesionais en Galicia para que traballen na repotenciación de parques eólicos. As formacións son gratuitas e van destinadas á digitalización de redes eléctricas e ao mantemento de parques eólicos. O prazo de inscrición xa está aberto. E tamén do sector eólico, pero do mariño, empresas xaponesas como Oryx Corporation están interesadas en Galicia para instalar novos parques. A conselleira de Economía, María Jesús Lorenzana, recorda que o goberno dende o Xapón que a poxa de eólica mariña segue aínda pendente e tamén pídelle que reforce as infraestruturas que se usan para transportar a electricidade. Reclamar ao Ministerio de Transición Ecolóxica que dunha vez por todas e tras 3 anos esperando convoque as subastas necesarias para que as comunidades autónomas como a galega, que temos potencial neste sentido, pois poidan ser unha realidade estes proxectos no noso territorio. A CIGA presenta 6 medidas que creen que deberían estar incluídas nos presupostos da Xunta do ano que ven. Por exemplo, un sistema público galego de atención ás persoas dependentes ou un plan de creación de emprego digno. 6 medidas no que a primeira para nós debe ser a aprobación dun plan galego de creación de traballo digno e industrialización, facendo real unha transición enerxética galega xusta. E debe ser desde unha integral intervención pública nos sectores estratégicos da economía. Zapatero e Puigdemont reúnense hoxe para tratar de desbloquear os orzamentos xerais do Estado. Non está claro se vai ser en Suiza, en Bruxelas. Imos á capital comunitaria. María. Sí, son moitas as incógnitas sobre esta reunión que desde o Goberno manteñen baixo absoluta discreción. PSOE e Junts xa se encontraron en anteriores ocasións en Suiza, pero a de hoxe non está confirmado aínda que volva a ser ali. Como saben, Puigdemont aínda non se beneficiou da lei da amnistía, ten establecida a súa residencia aquí en Bélxica e por iso que se baralla tamén a posibilidade de que esta cita teña lugar aquí en Bruxelas, onde hai pouco máis de 15 días xa se reuniu con Salvador Illa. E tamén cambia o interlocutor enviado por Sánchez. José Luis Rodríguez Zapatero toma o relevo do imputado Santos Cerdán. Sobre a mesa, varios temas, entre eles a inmigración e que este encontro chega unha semana antes de que o Congreso debata o traspaso de competencias á Generalitat nesta materia. E tamén os orzamentos. O PSOE busca rebaixar tensión para sacalos adiante e que sen o respaldo de Junts a estabilidade do goberno podería verse comprometida. No val el bla, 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 senyor Sánchez. Junts per Catalunya aperta a rosca, quere feitos e ameaza a estabilidade do goberno. Senyor Sánchez, creu que vostè podrà seguir governant? E Pedro Sánchez non quere sustos e pon toda a carne no asador. Recurre a Zapatero para rebaixar tensión. O expresidente tomou relevo de Cerdán nas negociacións cos neoconverxentes e citouse con Puigdemont este mesmo xoves. Primeiro obxectivo, desbloquear os orzamentos. Ese é o sentido desa reunión. En Moncloa non queren ir máis aló, queren discreción. Es imprescindible la confianza entre los que hablan. Pero sí confirman que a maquinaria xa está en marcha. La piscina no está vacía, que hay agua para ser capaces de tirarnos a acordar esta lei tan importante. A próxima semana comezarán a falar cos socios habituais. Preocupa a posición de Podemos. Para que Podemos pueda votar unos presupuestos, se tiene que dedicar el dinero del rearme a la política social. No Partido Popular ven o goberno desesperado. Sánchez mendiga unha vida extra cuando es un gobierno game over. O camiño dos orzamentos preséntase moi longo. Unha cousa é presentalos e outra aprobalos. O Executivo apela ao paso a paso.
En Oriente Próximo, hoxe o terceiro día de ofensiva terrestre de Israel sobre Gaza. Centos de gazatís continúan abandonando a capital cara ao sur ante a chegada dos tanques hebreos. Polo menos 12 palestinos morreron hoxe en varios ataques aéreos. Toda a França está xa sen telefónica e conexión a internet. Nas últimas horas, o ministro israelí de Finanzas aseguraba que xa están negociando con Estados Unidos a maneira de repartir o enclave palestino unha vez sexa reconstruído. O fiscal xeral do Estado acorda investigar os crimes de Gaza mentres continúan as investigacións sobre as protestas durante a volta. Segundo publica El Mundo, 3 dos identificados en Madrid foron detidos en Francia por pertencer a ETA. María Cheda. Sí, Antía, segundo este diario, ata 3 dos identificados aquí en Madrid durante a fin de semana foron detidos xa no país galo a finais dos anos 90 ou a comezos tamén do ano 2000 por pertenza á banda armada, e máis un deles estaría relacionado con ata 3 atentados que deixaron 2 vítimas mortais. E todo isto sabémolo hoxe cando coñecemos tamén que o fiscal xeral do Estado autoriza a investigación dos crimes de Gaza. Nun documento apunta o xenocidio e a delitos de lesa humanidade. O Goberno aplaude esta decisión mentres os populares creen que o fiscal xeral do Estado estase a exceder. Escoiten. Todo lo que sea actuar y hacer que el ordenamiento jurídico nacional e internacional se imponga sobre la barbarie, podéis entender que me parece lo más razonable y diría lo necesario. Lo que tiene que hacer el fiscal general del Estado es dimitir. Es lo que tiene que hacer y no buscarse escudos para protegerse a sí mismo. E ollamos agora cara a Nixeria. Non é un dos países máis violentos de África, pero sí un dos máis perigosos para os cristiáns. Dende o ano 2000 foron asasinadas alí máis de 52.000 persoas pola súa religión. Nixeria foi o destino da última campaña na que participou a cirurxía galega Anagai. O equipo éramos 11 personas, nunha furgoneta todos xuntos con un escolta que levaba unha metralleta para defendernos, non sabemos moi ben de que, pero bueno, sobre todo eu penso que por o tema dos roubos. Durante 11 días participou unha atención de máis dun cento de pacientes nun hospital católico. E as cousas que necesitan os anestesistas para que o paciente este dormido, pois hai cousas que non podemos ter. E despois os medios para cuidados posoperatorios, sobre todo, son moito máis precarios, porque as habitacións son de 40 persoas. Eles non tiveron ningún problema durante a súa viaxe e outro equipo regresará en apenas mes e medio á zona. Os cristiáns representan case un 50% da poboación en Nixeria. Con todo, dende a Igrexa destacan que un dos lugares do mundo máis perigosos para profesar esta religión. Desde el surgimiento de Boko Haram y de los padres Fulani, que son etnias musulmanes del Sahel, han empezado, vamos a decir que desde este siglo, desde el año 2000, un ataque sistemático y podríamos decir un genocidio contra los cristianos. Só ano pasado vivíronse no país máis de 2.800 secuestros. Unha semana despois das últimas movilizacións, Francia vive unha nova xornada de protestas contra o recorte de 44.000 millóns de euros no presuposto deseñado polo anterior goberno. O paro afecta sobre todo o transporte e a sanidade. E para esta tarde están convocadas máis de 250 manifestacións en todo o país. Durante a mañá detiveron medio cento de persoas que tentaban bloquear estacións e edificios públicos. A metade na cidade de Marsella, o sur do país. E xa hai data para o foro de debate. A toxa será do 2 ao 4 de outubro. En el analizarase a convulsa situación internacional. Entre os seus interlocutores estarán o ex primeiro ministro israelí Ehud Olmert, o politólogo e xadrecista Garry Kasparov. Todas as xornadas poderán seguirse por esta canle na G2 e en liña. Y defendemos la multilateralidad para la forma de resolver los problemas entre los países. En todo caso, siempre el consenso. Y hemos intentado, creo que lo hemos conseguido, que Foro La Toja sea ese lugar de debate sosegado donde se buscan más los acuerdos que los desacuerdos. Se hai unha zona de Galicia que asociamos inmediatamente co sector do moble e a madeira e a estrada. Alí abriu hoxe unha nova edición da súa tradicional Feira do Moble. Nuria.
Así é, Antía, xa hai unha cita importante neste sector e a que nos trae ata aquí, Feira do Moble da Estrada, 37 edición que reúne a profesionais e tamén a público xeral, que trata de ver o escaparate do que son as últimas tendencias, unhas tendencias que nos falan de moble moderno, funcional e ademais tamén cómodo, sen perder de vista a calidade e o selo distintivo desta feira tamén dos produtores aquí presentes e a maneira que teñen eles tamén de distinguirse da competencia donde domina o baixo custo e a produción en cadea. E que podemos atopar aquí? Pois dende mobles funcionais que se adaptan a distintas necesidades ata colchóns a medida ou sofás, atención, que repelen a suciedade e que ademais nos van permitir manternos fresquiños todo o tempo que estemos sentados neles. As artesas, os mobles tradicionais onde se levedaba a masa do pan, están de moda. Que faga a mesa, que sea unha artesa, pois levounos 3 anos de estudio, exactamente. Vamos traendo o que nos vai pedindo os clientes, según nos digan, pois, ao mellor queren un mueble máis tradicional, pois o que facemos é aplicalo. A experiencia no traballo da madeira, as formas tradicionais, conviven na Feira do Moble da Estrada cun espírito de innovación que busca adaptarse tamén á nosa idiosincrasia. Investigación para, por exemplo, mellorar as mesas extensibles. Un pouco que se busca o tema dos comensales. Conforme van chegando a comida ou van chegando ao café, como en Galicia, pois vas estendendo según vai chegando a xente. Un sistema que combina suavidade e resistencia, unha novidade que se presenta hoxe para distribuir en carpinterías de toda Galicia. Nesta Feira da Estrada notase xa a remuda xeracional. A empresa de Caldas que hoxe fai estas casas modulares dedicábase antes só a portas e escaleiras. Casa modular de 106 metros cuadrados serían 3 habitacións, 2 baños, cociña con salón e unha lavandería. 120.000, 130.000... nos precios eso hai moita variación porque depende tamén do que o cliente queira poñer, se persianas eléctricas, se ventanas color antracita. Un sector, o do moble galego, con tradición e potencialidade que pesa moito menos que a nosa produción madeireira e que busca o seu futuro nun contexto case monopolizado polo baixo custo e a autoconstrución. Encher a despensa ata os topes cunha compra mensual ou semanal é unha forma de consumo que tende a desaparecer. Son datos sacados dun estudo que reflicte que os españois prefiren facer compras máis pequenas aínda que teñan que ir a diario. Ver nos supermercados carros cheos ata arriba de produtos empeza a ser cousa do pasado. Agora o que toca é levar o carriño da compra. E é que segundo un recente informe sobre hábitos de consumo, os españois están cambiando a mentalidade e agora prefiren mercar case a diario en detrimento dunha gran compra ao mes. Eu creo que vamos todos hacia eso, hacia pouco a pouco, vamos, según teñas falta ou... pero non aquelas cantidades que comprábamos. Compro cada día, compro normalmente cada día. Este cambio de hábitos está relacionado coa inflación e as fortes subas de prezos que minguan as economías familiares, pero tamén cunha maior necesidade de controlar o que se compra e de evitar o desperdicio alimentario. Compras con un pouco máis de sentido. Puedo comprar las cosas frescas y no tengo que esperar a que se pongan malas. Y yo creo que es la forma de tener un mejor control. Tendo tempo, a mellor colles o peixe máis fresco, colles as ofertas puntuales que poida haber. O tempo xoga un papel fundamental, pero non todo o mundo dispón del. O peso tamén determina os hábitos de consumo. Todas esas cousas que pesan, unha vez cada mes, grande. Vivir no rural ou na cidade tamén é determinante. Se vives na aldea, faz unha compra grande, sobre todo produtos que non son perecederos. Neste cambio de tendencia saen gañando os supermercados pequenos e as tendas de barrio. Compran un pouquiño máis, pero falas que xente. Neste informe tamén se reflicte que a fidelidade xa non existe. Non son fiel, compro máis no supermercado que teño máis cerca. Pedro Sánchez anuncia un plan de 13.000 millóns de euros nos aeroportos da AENA entre os anos 2027 e 2031. En plena guerra entre o Goberno e Ryanair, con este investimento pretenden facer fronte ao incremento do tráfico aéreo, mellorar a comodidade e seguridade e tamén facelos máis sostibles. Atenderá, sobre todo, os aeroportos máis grandes e turísticos. Os de Galicia están incluídos, aínda que non se especificaron as cifras. Eso es modernización, eso es competitividad, eso es creación de empresas, consolidación de empresas y, por supuesto, trabajo, mucho empleo, que es también
una de nuestras principales obsesiones. O Goberno galego reaccionou a estes anuncios. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, dixo en redes que é obrigado o Goberno central investir en infraestructuras que son da súa competencia e no mantemento das mesmas. Tamén lle pide o presidente do Goberno que actúe para que os aeroportos galegos sigan tendo voz. Calvo cree que contar con actividade é prioritario fronte aos anuncios de investimentos de cara aos próximos 5 anos. O futuro da AP9 preocúpalles aos transportistas galegos e a Xunta pídenlle ao Goberno central que os informe sobre o expediente que se está a tramitar en Bruselas sobre esta autoestrada. O Goberno galego lamenta que o Executivo Central non aproveite a oportunidade que lle dá a Unión Europea para rescatala a AP9. A conselleira María Martínez Allegue asegurou que canto máis tempo pase, máis caro sairá ese rescate, que tamén pide o sector do transporte galego. Para nós é fundamental o rescate da AP9 e a gratuidade, é a nosa columna vertebral, implica uns custos nas nosas empresas inasumibles e é necesario este rescate. Podemos dicir es que está a discriminar a Galicia, claramente, cando vemos efectivamente que se liberan outras autoestradas con peaxe, facendo esas análisis non só do custo do rescate e do custo das bonificacións, senón tamén dos beneficios que tería tamén para o tráfico, toda vez que temos que ter en conta que o tráfico que hoxe en día discurre por vías convencionais se desprazaría a esa autoestrada. O PP de Galicia reuniu en Pontevedra a súa Comisión de Infraestructuras. A xuntanza serviu para analizar as necesidades de transporte en Galicia. Respecto da AP9, lamentan que o Goberno non dese un paso na gratuidade e que siga sen transferir esa autoestrada. Ademais, acusan os socialistas galegos e o BNG de seguir apoiando ese desprezo de Pedro Sánchez por Galicia. O único compromiso que ten Sánchez con Galicia é o boicot e o bloqueo desta transferencia da AP9. E nós decimos que por que o Partido Socialista de Galicia sigue defendendo esta postura de Pedro Sánchez e por que o Bloque Nacionalista Galego sigue apoiando a este goberno tan lesivo para Galicia. Os bares de praia poderán abrir en Galicia dende Semana Santa ata finais de outubro. O cambio busca facer máis rendible o litoral respectando sempre a contorna. Alfonso Rueda reuniu hoxe os alcaldes dos concellos costeiros para avanzar cara a unha xestión compartida da costa galega. Primeiro cumio dos 86 concellos do litoral galego. A Xunta busca xestionar a costa de forma conxunta cos alcaldes. O obxectivo é ter un litoral que combine a protección ambiental e a xeración de riqueza. Preservar o noso litoral, a maravilla que é, iso é a clave de todo. Pero iso non quere decir que non se poda facer nada. Ese plantexamento non nos valía, porque hai que vivir no litoral, pero tamén hai que poder vivir do litoral. E levámoslo facendo moitísimo tempo en Galicia. E sabemos como hai que facelo. E tamén sabemos o que non se pode facer. Os bares a pé de praia poderán abrir en Galicia de forma continua dende Semana Santa ata finais de outubro para favorecer o traballo dos emprendedores. Os establecementos que estaban a pé de playa, que tiñan esa interrupción que botaba a moitos emprendedores, moita xente xoven tamén, que tiña eses establecementos e que si tiña que operar os intervalos non lle compensaba, vamos a dar esa continuidade. Un equipo da Xunta percorre o litoral galego dende Ribadeo ata a Guarda para estudar o que se precisa e poñer en marcha unha senda que una toda a costa de Galicia. Convivir ca parexa 24 horas ao día, igual hai fricción. Se cansan unos del otro cuando están demasiado tiempo juntos. Se rompe el amor, yo qué sé, muchas cosas. Remata o verán e para moitos acabase tamén o amor. En setembro disparanse as demandas de divorcio. 3 de cada 10 concéntranse neste mes. E atención, porque entre os detonantes máis habituais están os ronquidos. Nos minutos veremos outras causas. Multiplícanse por 2 os casos de acoso escolar nos que se emprega a intelixencia artificial. Un informe que se acaba de publicar revela que cada vez máis se usan imaxes ou audios creados pola tecnoloxía como arma entre os menores de idade. Mire o que pasou, aínda que pode que non sexa real. No último ano, a intelixencia artificial dobrou a súa potencia como arma de acoso digital.
xa se usa no 5,8% dos casos, e o que din os propios menores nun informe no que participaron máis de 8.000. Para la creación de vídeos, para la creación de imágenes, para la suplantación de identidad y de voces de las víctimas con el fin de hacerles más daño. E o acoso digital é unha mochila que marcha do cole cos nenos, xa que se difunde precisamente polos medios polos que se relacionan, mensaxes e redes sociais. ¿Qué significa? Pues que incluso en la intimidad de su casa, cuando terminan el colegio, cuando se están relajando, jugando con sus compañeros, están recibiendo esa tortura psicológica de que haya terceros que se estén metiendo con ellos o que les estén haciendo daño, ¿no? O informe revela que en xeral o acoso escolar está medrando en España e tamén ollo o acoso físico, as agresións. En Galicia, segundo os estudos da Xunta, o problema é algo menor. O 90% dos enquisados din que non é un problema nos centros de ensino. E o Goberno admite que houbo erros técnicos nas pulseiras telemáticas de maltratadores durante o cambio de empresas adxudicatarias do servizo. Un erro que, segundo o Consello Xeral do Poder Xudicial, supuxo unha potencial desprotección das vítimas. O Goberno di que o problema está resolto dende xaneiro. O sistema Cometa ocúpase do seguimento das pulseiras antimaltrato, os dispositivos que as vítimas de violencia machista e os seus agresores levan cando os xulgados deciden unha orde de afastamento. Co cambio da empresa adxudicaria houbo un erro no baleirado de datos e iso fixo que durante un tempo non se puideran coñecer os movementos dos presuntos agresores. Nosotros detectamos estos fallos técnicos porque son fallos técnicos además en un contexto en el que la adjudicataria saliente tenía que ceder todos los datos a la adjudicataria entrante. O Consello Xeral do Poder Xudicial advertiu ao Ministerio, pero denuncian que naquel momento non se corrixiu. E iso, segundo o Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero, puido provocar sobresementos de casos ou sentenzas absolutorias. Nese momento había uns 4.500 casos activos. Non se sabe a cantos afectou. O Goberno di que, como moito, o 1% dos casos. Que sepan que tenemos todos los medios, todas las capacidades y todos los elementos para garantizar su seguridad. Fabiola García, conselleira de Política Social e Igualdade, denuncia que se puidera pôr en risco ás mulleres. Algo inadmisible que un goberno compre pulseras antimaltrato en AliExpress. Por eso, dende Galicia queremos denunciar esta falta de respeto. Non podemos continuar expoñendo ás vítimas. Necesitamos un goberno que defenda as mulleres e un goberno que protexa a todas as vítimas. Tamén se pronunciou Alberto Núñez Feijóo, dixo nas redes sociais que o Goberno desprotexeu as mulleres coa lei do sí e sí e agora con isto. O responsable, asegura o líder popular, debe dimitir ou ser cesado. O profesor de Baiona, acusado de matar a ex-muller hai 2 anos, renunciou hoxe ao seu abogado e rexeitou o acordo de conformidade que lle ofrecían as acusacións para rebaixar a pena e evitar o xuízo. O inicio da vista comezaba na macrosala dos xulgados de Vigo contra as 10:30. Sorpresivamente, Ángel Rodríguez, asasino confeso da súa exmuller, dixo que rexeitaba a súa defensa, o letrado da quenda de oficio Saúl Vidal, polo que se suspendeu a vista. O ata hoxe abogado dixo que o imputado non estaba de acordo en aceptar os 26 anos de cadea que estiveron a piques de acordar acusación e defensa. Quería que fosen só 24. O xuízo ia ser marcado pro 24 de novembro. A recusación do abogado e a necesidade de designar outro podería retrasar o xuízo que será conxurado na sección quinta da Audiencia de Pontevedra en Vigo. O crime estarrecera a vila de Baiona, xa que Ángel devolvía aos rapaces a súa exmuller e cun coitelo e unha machada asestoulle varias coiteladas en peito e pescozo e bateu nela coa machada. Segundo algúns testemuños, fixo diante dos cativos de 6 e 9 anos, que logo narraron os feitos. Fiscalía considerou o delito de asasinato coas agravantes de xénero e parentesco. Un operativo contra o tráfico de drogas en Arteixo e en Fisterra deixa polo momento 5 detidos. E poderían ser máis, porque a operación segue aberta, Demetrio. Continúa aberta, tamén eso explica a escaseza de datos. Son moi poucos os datos que transcenderon ata agora desta operación. Sabemos que onte a primeira hora da mañá se practicaban varios rexistros, tanto aquí
en Fisterra como noutra localidade, en Arteixo, que no transcurso dos mesmos os axentes da policía fixéronse con droga e con cartos en efectivo, sin concretar as cantidades tanto das sustancias como do diñeiro localizado nesas vivendas. Un operativo que levaron a cabo efectivos da Policía Nacional e que están dirixidos por un xulgado da Coruña. Como decíades, a operación continúa aberta e non se descarta que se podan producir máis detencións nos transcurso das horas ou dos próximos días. Este é o momento en que un home encapuchado entraba na gasolineira de Coirós para cometer un atraco. Ameaza a dependenta cun coitelo de grandes dimensións e obriga a abrir a caixa registradora. Acto seguido, marcha co botín. Fora agarda o seu cómplice para fuxir en coche. As cámaras de seguridade da estación de servicio captaron o ladrón e un veciño de Betanzos que xa foi detido. En A Coruña houbo un rescate complicado nunha zona de rochas a carón do mar. Os bombeiros tiveron que intervir para salvar unha muller que caera nun lugar de difícil acceso. Foi un pescador o que deu a voz de alarma. É o momento en que os bombeiros, tras rescatar a muller dunha zona rochosa de difícil acceso, achegan a ambulancia do 061 para ser trasladada ao Choac. Caeu e non sei, o sea, tuvieron que acudir aos servicios de salvamento marítimo e a ambulancia. É unha zona moi pegadiña á zona de Punta Herminia da Torre de Hércules, de difícil acceso peatonal, e entón aí está a complicación, por eso tiveron que vir seguramente os servicios complementarios de helicóptero e bombeiros. Eran as 7 da tarde deste mércores e foi un pescador quen deu o aviso. Daquela, o mar aparentemente non se vía perigoso. Pero bueno, sempre sabendo que estamos nun sitio de costa de mar aberto, sempre hai que andar con moito cuidado. É unha zona de moi fácil acceso, unha zona de paseo marítimo, pero un paseo marítimo que dá directamente ao mar aberto. Unha zona complicada na que este accidente non foi o primeiro. E moitas veces por imprudencia das persoas. Que estamos nun entorno urbano, onde o mar é bastante perigoso e habería que ter un pouco de tino na hora de baixar as pedras, que moitas veces parece que non medimos exactamente o risco que pode haber moitas veces para a vida. Desta volta quedou nun susto, pero as consecuencias deste novo accidente na zona de Punta Herminia puideron ser fatais. Entre as leiras de patacas da Limia resiste unha antiga pista de aviación concibida na década dos 90 como aeródromo local. Anos despois do fracaso deste proxecto, intentaron recuperala como base para drons, pero tampouco despegou. E hoxe, ante a mirada apenada dos veciños, as instalacións perdense entre a maleza. 32 anos pasaron xa desde o voo inaugural no aeródromo de Trasmiras, un voo accidentado que deixou o daquel alcalde ferido. Eu ali non estaba, pero contaron que tiveron que pasaran a pista por outro lado. Aínda houbo máis voos antes da traxedia que puxo fin ao experimento. O piloto faleceu e a pista entrou en desuso ata quedar abandonada. Eu que sei, tería 15 anos. Cando a fixeron, e funcionaba moi ben, pero despois houve un accidente. Nas décadas seguintes houbo máis intentos de relanzamento das instalacións como unha base pioneira para avións non tripulados, cando a tecnoloxía dos drons era unha prometedora novidade, pero tamén quedou en nada. Daquelas o que se falaba eran de 3,5 km de pista, as limitacións que temos aquí por os núcleos e demais non era viable. Os terreos foran cedidos polos veciños de Vilaseca, a aldea onde se fixeron as obras. A cambio, construíronlles unhas piscinas e unha área recreativa aínda en uso, pero os veciños lamentan o estado de abandono da pista que tanto os fixo soñar. Marcharon daqui e deixaronse aquí sin campo de aviación, que teamos aquí para poder ir a trobar eso, aquele que era o sitio, ou podíamos ir a Madrid nos avionetos. Esta noite deuse en Galicia o fenómeno coñecido como inversión térmica. A néboa atrapou o aire frío nos vales onde tiveron unhas mínimas moi baixas, mentres que nas zonas altas mantiveron a calor e non baixaron dos 15 graus. Vémolo no mapa que marca en violeta esas áreas onde pasaron máis frío. E precisamente nesas áreas están algúns dos puntos onde máis van subir as máximas hoxe. A diferencia entre a noite e a tarde pode ser de ata
30 graus. Por exemplo, en Calvos de Randín apenas marcaron 1 grau esta noite, esperan 31 de máxima. En Monforte baixaron ata os 7 graus e subirán ata os 37. E, por certo, un dos concellos en aviso por altas temperaturas. En Arzúa pasarán dos 7 desta noite os 29 de máxima. O caso contrario, témolo, por exemplo, en Oia, a noite foi cálida con 20 graus de mínima e a tarde esperan 27 de máxima. Xa comentábamos que hoxe volven os avisos por calor no sur da provincia de Lugo, en Valdeorras e no Miño de Ourense. Paula, a esta hora xa aperta a calor na cidade das Burgas. Apreta Antía e moito sol, tamén a calor, que aquí na cidade das Burgas estamos xa a 30 graus. Espérase que nesta xornada se volva a repetir ese fenómeno de que a provincia de Ourense resistre a temperatura mínima e tamén a máxima na mesma xornada en toda a comunidade galega. Hoxe aquí en Galicia poderán alcanzarse ata os 36 graus, sobre todo nesas zonas que están en nivel amarelo por altas temperaturas, que son o sur da provincia de Lugo, como ben comentas, tamén a comarca de Valdeorras e a Conca do Miño, en Pontevedra e tamén en Ourense. Todo isto a uns días de que remate o verán máis cálido de toda a historia desde que existen rexistros en Galicia, a pesares de que o mes de setembro comezou sendo moi chuvioso. Mañán, iso sí, a temperatura vai baixar levemente, pero para a semana volve o anticiclón, volve a calor, para dar a benvida a un outono que tamén será cálido e seco. No Bravo foi unha cousa impresionante, non se paraba. E agora, para estar en setembro e ir casi para outubro, a verdad, fai bastante calor. Estábamos un pouco xa sacando toda a roupa de inverno, xa había cambiado, metido os vestidos e todo, temos que volver a sacar todo. E, por exemplo, con os meus abuelos na huerta, pues xa fomos, xa estábamos regando. Estamos acostumados, a ver si se relaja ahora un pouco, pero bueno, ven. Por eso salín de mañá, pero na tarde non quero calor. E botamos un ollo ás cámaras web comezando pola comarca de Valdeorras, unha das que están en risco amarelo por calor. Como ven, no concello da Rúa loce o sol e esta tarde esperan 36 grados de máxima. Tamén teñen un día radiante nas Rías Baixas. En Sanxenxo poden apurar as últimas horas de praia deste verán cuns 26 grados de máxima esta tarde. De feito, esas nubes xa marcan os cambios que van ocurrir na fin de semana. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en G24.gal. Os últimos raios de sol do verán fan das terrazas o lugar preferido pola maioría dos clientes dos establecementos de hostalería. Este verano, como se está prolongando, pois estáse máis a gusto aquí. Dá o sol, hai caloriño, e bueno, e o café hasta sabe mellor. Siempre, al aire libre y al sol siempre, mucho mejor. Además ves a la gente, ves el ambiente. O camiño de volta ás rutinas semella que se emprende mellor cun aperitivo ao aire libre. Perfecto, estes días dá moita ilusión ter a terraza cun sol, está sempre chea. O sea, pola tarde notase moitísimo cas altas temperaturas e a xente xoven quere salir. Recén entrada na universidade, quere festejar moito. Eso se intenta sempre. Creo que se intenta sempre alargar un pouco, sobre todo para empezar máis lento a rutina igual, non empezala tan de golpe. Pero é que ademais a exposición diaria ao sol durante uns 15 ou 30 minutos ten beneficios para a saúde nunha poboación con carencia de vitamina D. E sabes que eu estou de manga corta, me puxen de verán, pero bueno, vai un pouco de fresco. Coa fin de semana chegarán as chuvias que obrigarán a tomar o café a cuberto. Pero de momento vemos que aínda é tempo de terrazas, aínda que estamos en setembro, o tempo acompaña de momento. Setembro que é o mes da volta ao cole, setembro que é o mes no que remata o verán, e setembro que, segundo o Instituto Nacional de Estatística, é o mes dos divorcios. Neste mes de setembro prodúcense o dobre case de divorcios que en calquera outro mes do ano. 3 de cada 10 separacións matrimoniais anótanse no mes de setembro cada ano. Por qué? Pois os motivos das rupturas serán tan variados como parellas haxa, pero que rompan despois do verán pode ser en parte ás veces por esa presunta intensidade da convivencia durante as vacacións, que non axuda cando as parellas teñen problemas. Pero hai un motivo que nos chamou a atención, que destaca o Instituto Nacional Norteamericano do Sono. Din que detrás de cada unha das rupturas, de 4 de cada 10 rupturas, case a metade, están os ronquidos. Parece que dormir ao lado dunha persoa que ronca non axuda se a parella ten problemas xa de por sí. En consecuencia, setembro, o mes dos divorcios,
e aínda estamos a día 18. Chega setembro e con ela a decisión de por fin a moitos matrimonios. Van juntos de vacaciones y al regresar puede ser que ahí sea cuando deciden separarse. Puede ser. Realmente no lo sé. Pero este verano mi hija se divorció. Yo soy una de ellas. Yo qué sé, será la convivencia por estar juntos, no te sé decir de verdad por qué. Se rompe el amor. A convivencia ás 24 horas, que influe. Incrementanse as horas de convivencia, os fillos están a tempo completo, rompense as rutinas e afloran os conflictos. Hai moito de expectativa non cumplida tamén polo que vexo nas redes sociais, das vacacións maravillosas que expoñen os demais, e iso tamén está últimamente a facer mella na concepción que teño eu da miña vida familiar e tal, e o que primeiro se resinte é a parella. Temos máis tempo para reflexionar e tomamos decisións antes de volver á rutina e comezar un novo ciclo. O mes de agosto, como é inhábil, moitas veces non dá tempo de sacar o traballo, entón sacas o traballo en setembro. Pero sí que é certo que despois de verano e despois de Navidades hai moita chamada de toma de contacto co tema. De acudir ao xulgado é obrigado a intentar un proceso de negociación. Un proceso de negociación que che pode durar o mellor entre 30 días ou 3 meses. Un cambio introducido esta nona lei que poden modificar as estadísticas, pero a todo agora ao redor do 30% dos divorcios prodúcense tralo verán. Desde logo, xa a separación despois do brao e cantos do brao xa non iba moi ben a cousa. Rupturas ás que se chega tras unha media de 16 anos de matrimonio. E que mexillóns dirían que son os máis ricos? Os de cor laranxa máis viva ou os máis pálidos? A cor que amosan e unha vez cocidos ten que ver co seu sexo e co sabor. Uns científicos da Universidade de Vigo traballan para cultivar só os máis saborosos. Son un auténtico manxar. Unha vez cociñado, o mexillón pode ser máis colorado ou abrancazado. Os propios consumidores descoñecen o porqué destas diferenzas de cor, pero teñen claro cal elixir. Parece con naranxa que ten como unha visual, pois eso, máis como máis viva, incluso como máis fresca. Eso sí que non o sei, mira. Home, según dicen que é un macho e outro é femia. Me parece que a femia é máis clara e o macho é máis oscuro ou ao revés, non sei. Efectivamente, a súa cor ven marcada polas súas características sexuais. Si coges un grupo de mejillones que son naranjas fuertes, pues la mayoría, más del 90%, van a ser hembras. Agora un proxecto da Universidade de Vigo está explorando a produción de mexillóns femia. Deste xeito cumpren dous obxectivos: aumentar a produción deste bivalvo fronte á escaseza e, por outro, facelo segundo as preferencias do consumidor. Que es posible realizar esta selección genética, no es transgénesis, sino selección genética clásica, como se ha hecho con los cerdos, las vacas, el maíz. Sí que é certo que ese rosado quizá teña un pouco máis de sabor que o blanco. E non sei se é inconsciente ou non, a xente se vai máis a ese rosado. Estas mexillas chegarán ás bateas nun curto período de tempo, xa fixeron probas reais e aseguran que os resultados foron óptimos, tanto que nin o propio consumidor distinguirá se foi xerado nesta estación mariña ou se foi captado no medio natural. E no tempo desta hora o gran titular é que en Xinzo de Limia xa estamos a 35 graus, por eso falamos estes días que se presenta a tarde de máis calor da semana, aínda que mañá tamén teremos avisos, como temos os previstos para esta tarde nesas zonas de Ourense, tamén do sur de Lugo, esas nubes altas que anuncian os cambios previstos para a fin de semana, última fin de semana do verán, pasada por chuvia, con descenso evidente das temperaturas, e fíxense que as brétemas comezan a despegarse da costa galega despois de que condicionaran a mañá en algunha zona do litoral. Falamos das temperaturas, repasámolas, fíxense valores que poden superar os 35 graus no sur, pero onde máis ascenden é no norte. Pasamos dos 20 graus de onte na Coruña aos 25 previstos para esta tarde, como sempre. Despois da información deportiva, con Sevi, volvemos, falamos da fin de semana, dos primeiros días do outono. Fernando Rodríguez Ojea xa é o novo secretario xeral da Forta, o organismo que agrupa a maioría dos medios audiovisuais autonómicos de España. Antes de asumir este novo cargo, o xornalista galego traballou nos últimos 16 anos na Compañía de Radio e Televisión de Galicia, agora Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia. Dende 2017 foi o responsable da área de contidos e antes director de Proxección Social. É un premio
Galicia estivo moi pendente da reforma da Casa de Pura. En Sober foi o reto que se enfrontaron os membros da cuadrilla do programa Galicia Bonita, acadando un 13,8% dunha audiencia que os converteu en líderes no seu tempo de emisión. Ninguén tiña claro que o proxecto de Galicia Bonita para a Casa de Pura de Sober fose posible. As tensións no equipo atraparon o público dende o comenzo. E Rosa, todo o que di Adrián, todo vai, 4 días. Veña, por Rosa, 4 días, mamaño 4 días. Al final sempre saímos das obras e ao final temos que presionar a Rosa para ver que as cousas non se faen así. A antiga Casa de Pura en plena Ribeira Sacra precisaba moito traballo contra a agresión estética do ladrillo mesturado coa pedra. Todas as reformas que lle fostes facendo, pois están mal feitas. Pero Galicia Bonita fixo a súa maxia e Pura puxo moito pan e chourizos. Finalmente a súa emoción engaiolou a audiencia. Deixaron todo ben. Un éxito que busca hoxe o Land Rover Tonight Show, que chega aos 400 programas, recibindo todo un campeón de Europa, o patinador coruñés Lucas Yáñez e o cantante Ortiga coa súa banda. Todo un planazo. E antes de saber con que andan os compañeiros de deportes, facémoslle unha visita rápida ao Quen anda aí. Juan, esta tarde sei que tedes unha nova historia de superación, pero de quen? Pois sí, imos emocionar moito coa historia de superación e de integración de Imran, un mozo paquistaní que chegou hai 10 anos a Galicia sen saber unha palabra na nosa lingua, pero con moito esforzo e dedicación converteuse no primeiro graduado no campus de Ourense do seu país e, ademais, é un campeón do Kung Fu. Mi padre decidió venir a España por un futuro mejor de él y de toda nuestra familia. Solo sabía decir la palabra naranja. Y mira, aquí está, el primero graduado de Pakistán, de la universidad, en Ourense. Xa saben, a información continúa en G24 e g24play.gal. E agora, Sebi, os deportes. Hola tía, que tal? Pois hoxe tenemos con nos, escoitaremos a Hidalgo, adestrador do Depor. Mañá hai partido contra o seu ex equipo, o Huesca, un encontro que será moi especial para él e que daremos en directo aquí na Televisión de Galicia ás 8:30. Unha pausa, enseguida lles damos os detalles.